Somos profesionais en materiais e roupa á proba de puñaladas flexibles. Con 14 anos de experiencia na fabricación. Os nosos materiais de cuarta xeración. Certificado polo alemán VPAM e pasou a proba dos Estados Unidos. Os nosos paneis de protección poden ser desmontables e lavables á máquina. A vantaxe da nosa última tecnoloxía á proba de puñalada en fibra de carbono é suave, cómodo e desapercibido. Proporciona unha boa permeabilidade ao aire, flexible e diferencial de nivel de protección. Con centro de investigación e desenvolvemento situado en Remscheid en Alemanha. E 2 plantas de fabricación en China. Con centos de patentes. Ofrecemos varias solucións de roupa blindada á proba de coitelos. Desde chaquetas ata sudaderas con capucha. Traxes para chalecos, incluso camisetas. Somos profesionais. Benvido á súa consulta e a personalización está disponible.